Temos moito pendente, Luz Cachosa, que tal? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde. A pasada semana o xoves foi festivo, non tivemos programa. Non tuvemos, claro, acumulase nos o chollo. Acumulase o chollo, entón, veña, sen máis demora, imos comezar... Xa empezamos así, de súpeto. A cañón, veña, Iago. Imos alá. Imos comezar plantando hoxe, dinos por aquí boa tarde, Mercedes de Pontevedra. Quería facerche unha pregunta. Pódese usar o compost que facemos na horta para fertilizar os repolos? Teño por aquí un montón... Claro, esta consultiña está de faite... Sí, vai ver respondéndonos que sí. Vou a ver que apuntei aquí, porque... Mira, sempre se pode utilizar o compost caseiro para calquera tipo de cultivo, sin freno. Como ben dixo, é para fertilizar, o sea, para poñer a terra fértil para que os repolos estean ben, pero calquera tipo de cultivo. Agora, se o que está buscando é algo máis específico para repolos, ten que aportarlle nitrógeno, que co compost non é que o que cubra totalmente as necesidades dos repolos, non das crucíferas. Entón, o mellor sería botar, pois, ou recortes de erva, ou facer un purín de recortes de erva, ou un té de compost que lle vai a ser un pouquiño máis eficaz, ou de humus de lombriz. Se tivese, esa estaría genial. Tamén podemos usar purín de ortijas, porque lle vai a aportar moitísimo nitrógeno, que lle vai a favorecer como máis inmediato, e non vai a carecer nunca o repolo do que lle fai falta, que sobre todo é nitrógeno. Que che parece? Aclarastes aí o tema? Sí, penso que sí, porque había aquí varias preguntiñas, entón tiñas aquí desordenadas. Tamén nos preguntaba dentro desta consulta como se consegue o nitróxeno para fertilizar. Pois ves, é o que, claro, o nitrógeno realmente é o que máis falta lle fai ás plantas que teñen follas, como é o caso do repolo, das verduras, da lechuga, de todo tipo de coles, de coleiros. Todo o que queiramos comer de folla necesita máis aporte de nitrógeno, porque é o que máis consume. Entón, pois claro, como dixía antes, añadir compost está genial, porque vai a fertilizar a terra, e despois o aporte de nitrógeno podemos facer con un purín de céspes da erva que cortamos, simplemente poñéndoa en un capacho con agua e deixando a que fermente pois 10 días ou así, bueno, con este calorazo, menos. Pero sería unha maneira excelente. Ou con purín de ortija, si ten mellor a man, e se non con calquera tipo de recorte de césped, vai a aportar nitrógeno de maneira como máis inmediata. E tamén nos pregunta cal sería a diferenza entre o compost e o humus de miñoca. Pois a diferencia é que o compost é un fertilizante e está cargado de microorganismos, que son os responsables de manter viva a terra. Se unha terra está viva, a terra vai a estar fértil e van a estar moito máis saludables as plantas. No caso do humus de miñoca, aparte de ser tamén como un fertilizante porque é excelente, actúa máis como un abono directo. É como algo que xa as plantas poden asumir. É como se fora un abono directo. E outra é unha maneira de fertilizar a terra para mantela. Eu sei que isto crea moitísima controversia, porque parece o mismo, pero, bueno, de unha maneira aportamos microorganismos, o sea, vida para a terra, e se queremos abonar, que sería o humus de lombriz, pois o que lle estamos dando é os nutrientes necesarios que xa son asumibles polas plantas. Ninguén ten que interferir en nada. Como agua, que necesitan humedad. Ao facer a fotosíntesis, xa están tomando todos os nutrientes que necesita a planta directamente, sin que ninguén máis teña que interferir. Por aquí a Curriña do Barco gustaríalle saber se hai algún tratamento natural para o piolliño nos arbustos. Ten unhas adelfas ben grandes e unhas, a ver se digo isto ben, fotíneas. Sí, fotíneas con H, non? Fotíneas, claro, nome técnico, que cando chega este tempo de calor e choiva sempre aparecen. E tamén se hai algunha forma de previr. Moitas grazas e a seguir con todos os vos consellos. Pois moi boa tarde.
eso de piolliño sin foto, non? Sin foto nin Sí, nada, claro. sin foto. É que o do piolliño ti daste conta a cantidad de bichos que pode incluir eso. O sea, é tremendo. Eu non me son capaz de imaginar o que ela lle chama piolliño. Piolliño pode ser un tipo de pulguiña, pode ser cochinilla, algún tipo de cochinilla, que hai diferentes tipos, un ácaro, unha mosca blanca, un tipo de pulgón, pode ser tantas cousas que sin foto, pois non sei, pero sí que lle podo dar, intentar axudar, sesa o bicho que sesa, non? Entón, se a planta é pequena, témola que limpar a man. Eu sei que unha adelfa non a vas a poñer a limpar a man, porque ten moitas follas, é como unha especie de correeiro, pero, bueno, se é pequena sempre intentas quitarlle, se é cochinilla, con un paño, un pincel mollado en agua rebaixada con vinagre, por exemplo, sempre pode aplicarlle xabón potásico ou aceite de nin, pero como non sei de que bicho se trata, pois que o valore ela. Sempre pode facer como un intercambio de cada 4 días botarlle sabón potásico, aceite de nin, sabón potásico, aceite de nin, por exemplo, e intentalo, e para prevenir, sempre cando hai así un arbusto, porque tanto unha como a outra son bastante densas e son fermosísimas así densas, pero propiciamos que a vida destes pequenos bichos se instale ali e proliferen moito. Entón, para prevenir, sempre está ben podar un pouquiño, airear, non deixar que sexa tan tupida, porque se temos un problema, pois a mellor maneira de atallalo é poder velo visualmente como máis rápido, non? Entonces, que libere un pouquiño de follas e que lle intente botar igualmente, pois eso, xabón potásico, aceite de nin, sempre rebaixado, depende de como o compre, e despois tamén, pois, dependendo do bicho, tamén lle valería, por exemplo, unha maceración de allo, que isto sí que vai ben para un montón de bichería, pero, bueno, teria que ver o bicho para ser máis concreta. Por aquí Teresa de Rianxo dinos nos busca inspiración e motivación diaria e mándanos unhas fotiños dos allos que plantou a ver que lles pode estar pasando e se pode remedialo. Coméntanos que xa escoitou o programa do 28 de marzo, se lle respondiches nese programa a esa pregunta, pero non é en balde esta mensaxe porque aproveita para preguntarnos se é unha enfermidade causada por un virus e arranco os allos e despois teño que tratar a terra nin plantar nada nunha temporada. Pois non sería mala idea, porque mira, se é unha viriosis, un virus actúa de diferente maneira ao que o fai un hongo ou outro tipo de patógeno, non? Porque un virus realmente non é un bicho en sí, é unha carga de ADN que se instala en unha célula, pero iso tamén pásanos a nós. Un virus non é un bicho ao que podamos atacar realmente, é simplemente unha cargiña de ADN que se instala nas células, sea na planta ou sea no noso corpo, e vacía o seu ADN para obligarlle á célula a actuar a favor del. Entón, esa célula padece e morre. Por iso, unha viriosis é complicada de atallar nas plantas. Entón, tenos que arrancar? Debería, porque eu penso que é unha viriosis, a viriosis do allo, non ten cura, por moito que lle poda botar, non é un hongo, entón un fungicida non lle vale, unha acaricida non lle vale, non hai nada que lle poida botar. Arrancalos e non botalos á composteira, porque os virus podense manter latentes durante anos e anos e anos, e despertar cando lle sea favorable a condición atmosférica e todo para poder volver a revivir. Entón, fora. Que non pode plantar, sí. A rotación de cultivos é unha das prácticas obligatoria se queres ter unha horta regenerativa e que non queres usar pesticidas nin todo o mínimo de como se di, de agroquímicos, de químicos, non? De química para ter que curala. Entón, a rotación funciona moi ben porque hai moitas enfermedades, como é a viriosis do allo, que só lle vai a atacar o allo, ou tamén ao cebolo que plantamos agora no verán, no inverno non. Outro tipo de bulbos. Entón, se nesa zona non plantas bulbos en 2 ou 3 anos e plantas, por exemplo, repolos que non lle vai a atacar a mesma enfermedad, o que estás facendo é obligando ao virus a padecer, a sufrir. Entón, pois, a rotación é unha cousa que sí que debería de facer. Que plante lechugas, que plante repolos, as selgas, o millo, que plante o millo.
Ten moito que plantar. Ten moito que plantar. Pois falando de plantar, por aquí dinos que puxeron repolos de paisano, entre comiñas, na nosa eira. Uns van indo ben e outros grelaron antes de formarse. O tempo, a zona, a terra, iso ven sendo igual, puxémolos na mesma lúa, o compost da nosa composteira. Será algún becho que non vemos que os estresou, vemos algunha folla comida das lesmas, pero iso sempre pasou e non foi problema. Serían uns máis vellos ca outros, foron plantóns de repolos dos que quitan para rarear o tallo. Espero que se entenda isto en Ribeira. Cando sementas en terra, saen varias plantas vastas e vas quitando plántulas, facendo espazo para que che medren correctamente. Pois deses plantóns de repolos foi o que nos venderon. O tallo chamámoslle a primeira horta. Pois enténdese perfectamente. Eu penso que en Ribeira, máis tamén como explicou a nosa amiga, enténdese en calquera sitio do mundo. Pero non me atrevo a dicir cal foi a causa, pero moitas veces pasan problemas na horta que non temos que sufrir tanto buscando quen foi o culpable, non? Simplemente se hai un problema, pois temos unha maneira de facelo cambiar, o sea, arranca uns e planta outros. Que pudo pasar? Ainda que sexan plantados na mesma luna, con mismo compost, con compost da casa, que sexan do mismo... Hai moitas características que puderon verse, o sea, afectarlle a esa planta, ainda que foran do mismo sitio, no mismo día, plantadas igual. Por exemplo, hai plántulas que son máis débiles por naturaleza, non? Polo que sexa, pola súa formación de ADN ou o que sexa, non? Entón, cando detectan, por exemplo, 2 ou 3 días de frío ou de noites frías, a unhas plantas podelle afectar máis e a outras plantas podelle afectar menos. Despois tamén poden encontrarse con, aínda que nós non apreciemos, con pequenas diferencias no chan, aínda que estean plantadas no mesmo lado. Pode haber pequenas diferencias que nós non detectamos, que elas como plantas, sí, porque non poden ir a outro lado buscar os nutrientes que precisan, non? E tamén pode ser que isto é moi común, que cando arranquen as plántulas para radear, como di ela, para deixar de sitio ás outras, hai plantas que, estando plantadas no mesmo sitio, volvo a insistir en isto, cando as arrancan, resulta que en ese cachiño de terra estaba a terra máis compacta, máis dura e máis pechada, e ao arrancala, arrancaronlle demasiadas raíces das que se alimenta a planta. Entón, ao mellor unha vai con unhas raíces fermosísimas e outra vai con 2 pelos pelados, quero dicir. Entón, xa lle costa moito máis ter que arrancar. O sea, as características que pode levar ao fracaso a unha planta que foi plantada igual, e que está nas mesmas circunstancias que a súa veciña do lado, son tan diversas que eu diríalle que non se preocupase demasiado, que simplemente que as que están máis cativiñas e máis pochas, que as arranque, e que plante outros, é listo. Hai que probar suerte. Pois veña, a probar, amiga, e a ver que sucede. Unha consulta máis, danos tempo, Iago. Dinos por aquí Nusca que tes a pera melón plantada nos bancais e colga cara afora. Esta persoa non ten bancais, pregúntanos se tería que arxoala. Ou sexa, tradúzoche. Como claro, Iago, porque ti falas no idioma. No, porque mira, resulta que hai diversas formas de denominar a esa... Entutorar. Sí, esa acción de poñerlle como un apoio a algo para que a planta poida medrar correctamente. E unha delas é arxoar. Porque o que ti coñeces como tutor pode ser un arxón, unha rodriga, ou tamén poderíamos empregar estaca ou esteo. Mira ti. Rechispa, pero que preparado ben o noso Iago, Isto foi grazas á asesoría lingüística que temos aquí maravillosa na Radio Galega, claro que sí. Que ves, si as consultas son geniales da xente, porque ao final aprendemos todos. Este é como unha roda que se move. Sí. Bueno, pois debería, porque a planta do pepino melón, ou pera melón, ou pepino dulce, que se chaman así das 3 maneiras, é verdad que eu teño nun bancal en unha esquina e colga para baixo. Cando non ten froito, a planta ten unha forza suficiente como para medrar cara arriba, e está frondosa, bonita, fermosa, tal. Pero en canto os froitos empezan a medrar e a ser un pouquiño máis grandes co peso propio da fruta, a planta cae para baixo. Entón, se a tes en chan liso, o froito vai a estar en contacto co chan e podeno comer os bichos. Entón, se lle pon un tutor, estaría genial, porque así os froitos estarán en contacto con aire e non vai a ser tan facilmente comestible
polas formigas, polos bichos bola, polos sempés e todos esa bichería que se vai a ir a aproveitar de unha fruta dulce que está a carón do chan. Entón, recoméndolle que sí, que a poña entutorada en xorele de A ver. Un arxón, Arxón? unha rodriga. Arxono ou en Rodrigo. Ou poño unha estaca, poño un Mira, pau. poño unha estaca e poño uns curdeliños amarrado que lle vai a ir genial. Fora, seguro que lle vai ben. Pois, ata a semana que ven. Pois hasta a semana que ven. Un placer. Traballadora máis non pode ser nos, porque no día do traballo estará tamén con nós e con vos. Hasta a semana. Hasta a semana, Deica. Son as 5.